Hasta onde colle a cámara? Por aquí colle, non? Vale, vai. Todo, hasta aquí, por exemplo. Sí. Vale. Perfecto. Empezamos logo. Dalle ti que tú... Bueno, pois nada, pois moitas gracias por vir. Bueno, eu preséntome, eu chamome Pablo, estudei aquí na facultad con Brais, de feito coincidimos uns cuantos anos. Xa fai uns aniños desto, eu creo, non? Sí. Básicamente, bueno, nos levamos en GPUL un montón de anos, e agora que xa estamos un pouco traballando xa desde fai un tempo, pois empezamos a dar esta charla, non? Porque a idea era un pouco contarlle a xente nova o que nos gustaría que nos contaran a nós cando estábamos na universidade, porque creo que aprendimos algunhas cousas chulas. Entón, bueno, esa é un pouco a idea de hoxe, non? Efectivamente, sí. E nada, primeiro, benvidos a todos tamén, e recordar que este evento organiza a GPUL, que é unha asociación que son as siglas de Grupo de Programadores e Usuarios de Linux, que ten sede aquí na Facultade de Informática e que se dedica a promover o software libre, vale? Fai un montón de cousas, vale? Algúnas, incluso, de feito, vamos a falar delas aquí na propia presentación, entón, pues nada, comentarvos así que vos animedes a participar en GPUL, en asociarvos, e que, bueno, que é unha asociación que está aberta a todo o mundo, non só os que estudan aquí, os universitarios, vale? Inda que, fundamentalmente, unha universidade, o sea, unha asociación universitaria está aberta a todo o mundo. Entón, pues nada, moitas grazas tamén a GPUL porque sempre nos acolle con esta charla, non? Entón, pues nada, moitas grazas a GPUL. E, bueno, eu son Brais, como dixo Pablo Castro, somos socios de GPUL desde hai tempo. Eu, de feito, creo que desde o 2005 ou algo así, o sea que... Non estabas na universidade, de feito. Ainda non estaba na universidade, vale? Cando me fixen socio de GPUL, entón, pues, animarvos se ainda non estás na universidade, que non hai problema. Claro, eu vim a estudar aquí en 2006, pues, daquela era enxeñería informática ou enxeñerías técnicas e tal, era antes dos vosos planes, entón, pues, bueno, as nosas referencias que fagamos igual a alguna cousa que vemos na carreira, pues, igual son lixeiramente distintas as vosas, pero, bueno, máis ou menos a nivel xeral é do estilo, non? Entón, pues, casi empezamos, non? Xa. Veña, dalle aí. Entón, pues... Vamos a empezar facendo un poquinho de spam. Eso. Por si acaso hai algún despistado ou despistada, non? Porque, bueno, pensamos que isto do software libre aporta tamén a nosa experiencia profesional, non? Entonces, bueno, pues gustaríanos empezar contándovos un pouco e falando un pouco de que é o software libre, así que animarvos a participar. Alguén pode dicir algo do software libre, algo que defina o software libre, algunha característica, non ten por que definir inteira totalmente, non? Pero algunha idea do que é? Veña, eu sei que alguén non sabe, ó. Joi, todos a vez non, Veña, por un punto. O código está disponible para estudiar ou modificar. Perfecto. Esa é unha das cousas que ten o software libre, non? Sabedes algunha máis? No? Bueno, pues veña, vamos. Pues enseñámolas. Aí. Primeiro, empezas a numerar por cero, vale? Se sodes informáticos, tedes que empezar a facervos a cabeza a contar en cero, vale? Entón, a primeira é esa, non? Tedes que usalo, o sea, tedes a liberdade de utilizalo para o que queirades, vale? Que non todo o software o ten, vale? Iso é importante. Xa vexo algún Mac por aí, vale? Por exemplo, o software que ten o teu ordenador, sabes que non pode usar en ningún outro sitio que non seña hardware de Mac. Bueno, neste caso estoy usando Asahi Linux. Aí, bien, aí estamos. Pero, bueno, como pasa en Apple, pasa en outros softwares, non? A veces hai software que non o podes utilizar para todo o que queiras, non? Entonces, iso é unha das cousas que ten o software libre, non? Mencionaba iso do código, non? Podelo ver, tes acceso a él, e tamén podes modificalo, non é só velo, sino podes cambiar cousas, non? Que vai hilado un pouco ca seguinte, creo, se non recordo mal, que incluso podes distribuir esos cambios que tú fas, non? Tú melloras o software e podes distribuir esas melloras que fixeches para que calquera poida acceder a elas. Non? Ese distribuir, non? Porque hai moito software que ti non podes tocalo, entonces tes que usalo aí como é, e na máis, vale? Si vos como informáticos igual vos apetece, non me gusta como está isto feito, quero cambialo, pois non se pode, non? Pero co software libre, pois sí, vale? Todo isto, pois ven da man de que existen varias formas, varios contratos dentro do software libre, vale?
E non vamos a falar moito desto, vale? Pero nada máis unhas pinceladitas, vale? Porque por defecto, cando publicades o vosso código en calquer lado, se non lle poñedes unha licencia non é software libre, por moito que sexa público e calquera o poida ver. Eso é importante. Por defecto o código, igual que calquera outra cousa que xerais, ten copyright e é a vosa propiedade intelectual e pues, vos tedes todos os dereitos sobre eso. Efectivamente. Non olvidamos de decir que para que algo seña software libre ten que cumplir todas estas, vale? Se hai algunha que non a cumple, xa non é software libre, vale? Entón, as licencias que se crearon podense agrupar en tres bloques, en xeral, vale? Unhas son estas que son copyleft, outras copyleft suave e outras que son totalmente permisivas, vale? As do copyleft o que fan é que ti, se colles un software que é libre o modificas, eso logo o redistribúes, pois tens que redistribuílo con unha licencia que tamén seña libre, vale? Estas conócense como víricas, porque ao final o que fai, o que consigue é que se expanda o software, non? O software libre medre, non? Cada vez que fan algún fork do noso, pois está obrigado a ser libre. En algunhas, o sea, incluso só con contribuir a eso, ¿no? Por exemplo, se tú tes no teu traballo, ¿no? Tes un proxecto, estás traballando en algo e utilizas un software que ten licencia GPL, eso vai te obligar a que o teu software tamén sexa GPL. Entonces, se tú queres manter o software da empresa privativo, non podes utilizar unha ferramenta destas porque oblígate legalmente a que liberes todo o código. Efectivamente. E dous exemplos destes son GPL e AGPL, vale? E logo, pois está ese copyleft suave, que é algo parecido, pero non tan heavy, non? Digamos, que ti podes coller un software que xa esteña con unha destas licencias con copyleft suave, expandilo, estendelo en algunha das cousas, e ti nesas extensións que lle faz, podes licencialo con outra licencia, pero o que xa estaba licenciado con unha licencia como MPL ou LGPL, eso ten que manterse así, vale? O sea, non podes cerrar ese software, vale? Cousa que non pasa con estas de abaixo, non? Vale? Sí, que as permisivas son as típicas cando utilizáis unha librería, por exemplo, se usáis React ou calquera outra librería que veáis en GitHub, a gran maioría delas teñen licenzas Apache ou MIT, son os exemplos típicos. Bueno, hai máis, pero sí, que son as que che permiten por reutilizalo en software privativo, incluso, se queres, ¿no? E facer software privativo utilizando esas ferramentas. De feito, desto, o propio sistema operativo de Mac, vale, o Mac OS, está basado en FreeBSD, que era un sistema operativo que era con licencia BSD, vale? Entonces, les colleron eso, cambiaron, fixeron aí o que lles deu a gana, e logo, teñen o privativo, non? Iso poden facer, vale? Entón, está na man de quen teña o copyright de un software, decir, con que licencias o pos, vale? E, pois, estas son as así máis importantes e relevantes no mundo do software libre, vale? Entón, pois, queríamos un pouquiño que vos quedarades con esas toquecitos, vale? Do que é o software libre e as súas licencias, vale? Entón, agora pasamos a unha pregunta que non sei se alguén se quere animar a dicir, oi, por que isto é mellor? Non? Por que o software libre é mellor? Porque sabemos todos que é mellor, non? Bueno, mellor se non o consideran Ou así, non, acéptanse propostas. Claro, isto é aberto, vale, gustanos que vos animedes, que non teñades medo a comentar calquera historia e sin problema. Así que se adopte. Y, no sé, toca crear un estándar en el... Efectivamente, non? Como alguén ten acceso a él, sabe como funciona e tal, é máis fácil que diga, pois están facendo todos así, non? Eu tamén vou facer así. Ou gustame isto que como fan aquí en este software, como é aberto podo ver o código, vou non facer eu tamén así. Ou incluso mellor, como de vagos sodes? Porque se é algo feito, non vamos facer outra vez, non? Digo eu, é mellor collelo e aumentar, non? Aforrar cartos e tempo en eso, non? Vale? Porque como informáticos, unha das primeiras normas que tens que ter é que hai que ser vagos. Hai que traballar o mínimo. Entón, pois bueno. Algún outra ventaxa que vos parezca do software libre? Pois disparamos logo. Veña, contámonos nós. Bueno, eso, o primeiro é que axuda tamén a mellorar a calidade e a seguridade, non? Porque ao final todo o que estás facendo é público e calquera o pode ver. Entón, primeiro, xa ti vas a facer as cousas dun xeito un pouco máis, bueno, cando menos preocupado, non, polo que se vai ver, estás enseñando o teu traballo,
E tamén porque calquera o pode ver, non? Entón, calquera pode auditalo, reportarche errores e avisarte, oye, que aquí tes un problema de seguridade. Efectivamente. Desto hai infinidade de exemplos por aí adiante, non? Isto, pois, ao final sempre redunda en que o software vai ganando calidade, porque se alguén colabora co meu proxecto, pois xa mete un punto de vista novo no proxecto, non? Entón, pois, axuda a que seña mellor e que incluso seña diverso, non? Porque o software, se sempre o facemos homes, blancos, heteros, etc., pois igual ten algún sesgo, non? Que además estáse vendo sobre todo ahora na IA, non? Que hai moitos sesgos, porque igual non nos paramos a pensar en tal situación, vale? Entón, isto tamén nos axuda a que seña o software pois mellor, non? Logo... Sí, bueno, a independencia tecnolóxica, no? De non depender de un proveedor. Eu, por exemplo, miña moza tiña, bueno, súa prima, no? A mãe de súa prima tiña unha tienda de zapatos de pequenos de toda a vida de barrio. Entón, un día querían montar unha tienda online, quería empezar a vender esos zapatos tamén nunha web, xa fai anos desto. E que pasa? Que comentoumo, no? E puxenme a ver, e claro, resulta que a ferramenta que ela utilizaba para a xestión do stock dos zapatos, non me acordo a marca, creo que era SAP, unha destas, unha empresa privativa, no? Entón, si ela quería montar unha tenda online sincronizada con eso, a única opción que tiña era comprar a ferramenta privativa que estuviera integrada con esa movida, que costaba unha pasta. Entón, basicamente non montou nada, non? Se en vez de eso tuvera unha ferramenta libre, seguramente habría adaptadores tamén libres que pudera montar e que calquera pudera montar un servidor e abrir a súa tienda, non? Ao final non puido montala. Ou se non hai esas cousas libres, sempre as podes facer, porque como podes ver o código fonte, pois podes saber como se fixeron as cousas, non? Entón, iso sempre é unha ventaxa, non? E logo temos o que é a propiedade colectiva, non? Vale? Porque cando ti tes un software libre que está disponible en internet para todo o mundo, pois digamos que se dilúe un pouquiño máis esa propiedade, non? Entón, pode chegar a un punto no que a empresa ou entidade propietaria dun software faga cousas que aos usuarios ou aos desarrolladores non lles guste, vale? Iso de feito pasou, vale? Pasou con unha solución de estilo Google Drive ou Google Docs, vale? Que se chamaba OnCloud, que era software libre, bueno, sigue sendo software libre, vale? E tiña unha empresa tamén, que creo que se chamaba tamén igual, Sí, OnCloud, non? Vale? OnCloud, que fabricaba OnCloud, e que os desarrolladores empezaron a ver que a empresa que lideraba o proxecto tomaba decisións que non lles gustaban. Entón, que fixeron? Pois fixeronlle un fork ao proxecto e fixeronlle un fork tamén á empresa, vale? O sea, creáronse un proxecto novo que se chama Nextcloud, que igual vos sona algún, e crearon tamén unha empresa que se chama Nextcloud. Entón, pois, decidiron, pois, nada, pois ahora non nos gustou, facemos outro, e que a xente, que os usuarios, escollan, non? E, de feito, agora ten moito máis éxito Nextcloud que OnCloud. Entón, pois, iso é unha cousa moi boa tamén, non? Sí, de feito, foi un dos fundadores, o que se foi e montou a empresa, se non te acordo mal. Sí, tiña discusións, non sei se era cos inversores ou con outras persoas da... Sí, entón, as decisións empresariais non lles gustaban, entón, pois, fixeron un fork, que iso mola. Sí, logo eso, que non ten restriccións para que o queres utilizar, non? Podes utilizarlo para calquer cousa. De feito, hai moita xente que pensa que hai calquera software que ti teñas disponible en internet e que podes ver o código, pois é libre, vale? Pero, sin embargo, non, vale? De feito, había unha licencia por aí que era moi coñera, que era, non sei se chamaba licencia benevolente ou algo así, que ti podías usar ese software para calquera cousa, sempre que fora para facer o ben, non? Vale? Entón, pois iso en realidad non é software libre, vale? Porque o software libre tens que poder facer o mal con el, vale? Senón non é libre, vale? Entonces, iso é algo que tens que ter aí na cabeza, vale? E logo, o exemplo que poñemos do de Apple, non? Pois, que o seu sistema operativo só podes lanzar en hardware Apple, iso non é libre, non? E outras moitas hai, non? Por aí. Entón, non hai restricción de uso, vale? Ti podes usar para que te apeteza. Incluso para algo para o que non está diseñado, vale? Podemos matar moscas con cañonazos, co software libre, sin problema, vale? Baixo a tua responsabilidade, non? Bueno, isto tamén redunda que o software sexa libre nunha maior competencia, non? Ao final, que haya máis software libre permite que outra xente poida facer cousas e poida mellorar cousas e non traballar sobre o mismo, o sea, non facer o mismo 40 veces, sino poder
mellorar cousas e traballar sobre as melloras, en traballo en equipo, non? Non sei que máis tiñamos nesta diapositiva, a verdade, aí para diante, porque Non, aquí non me acordo. sí, creo que deixou de funcionar isto, verdad? Sí, bueno, pois nada, damoslle aquí. Ou non, foi só foco. Sí, sin embargo, aí está pasando. A ver. Aí sí, aí pasou. Ui. Sí, bueno, basicamente eso, que fai que sea máis barato, que teña máis calidad, en xeral, que poidamos non ter que refacer o mismo 40 veces. Hai un exemplo, para mí un exemplo perfecto son as administracións públicas, no? ou por exemplo, as universidades. O software que utilizamos na universidade para a xestión de movidas docentes, ese software é o mismo aquí en Santiago e en Vigo, as funcionalidades son prácticamente as mismas. Pero que hai empresas que basicamente se dedican a coller o mismo software e venderlo a 40 empresas diferentes, a volver a facerlo outra vez a outra universidade ou a outra administración pública. Entón, estamos gastando un montón de pasta que non ten ningún sentido, non? Al final estamos facendo unha solución peor, en lugar de todos colaborar, moito máis barato, que facer cousas con moita máis calidade, non? E o exemplo perfecto, se lle das un poquinho para diante, é a parte de Public Money, Public Code, é unha iniciativa que hai un pouco para fomentar, no? Que as administracións públicas tamén reusen Aquí e algo liberen... pasa raro. Creo que se quedan os botos pulsados. Igual está jodido. Bueno, ahora mismo. Foi ben. Entonces, bueno, un pouco o que busca é eso, ¿no? Fomentar que as administracións públicas publiquen o código que fan e o código que pagamos entre todos, porque ao final estamos pagando por desarrollo de software. No, a administración pública está pagando por eso. Ese código porque non é público e libre, todos o podemos ver ou todos podemos contribuir e mellorar pues, calquer movida da Hacienda, porque son ves as webs e dices, joder, necesitaban un pouquiño de axuda, non? Sí, entonces, non temos ningún na cabeza ninguna web de ninguna administración pública e digamos, buah, que menuda mierda, os nosos impostos gastáronse en facer este software tan malo, non? Pero ali Iago me parece que dá algunha charla sobre software administracións públicas. Entonces, pues bueno, si ao final eso ganamos todos, non? Si o facemos mellor e o facemos libre, pois outra administración pública pode aproveitar deso. E tamén fomentamos que as empresas fagan as cousas ben, joder, que o sea, para facer unha chafallada e repetir a chafallada en 40 sitios, por que non traballamos e facemos algo ben feito entre todos, non? Facemos cousas de calidad en lugar de facer un apaño que lle vendemos a 40 universidades. E logo esa innovación, non? Si ao final é software libre, alguén que teña unha idea super brillante a pode coller e implementar, pois podense aproveitar todos delas, non? Que de feito é unha das misións das universidades, non? Innovar, non? No mundo académico e logo transferir esa innovación ao mundo real, á sociedade, non? Vale, por se non o sabíades, é unha das misións de todas as universidades, non? Eu estou bastante convencido de que no sector tecnolóxico evolucionamos tan rápido gracias ao software libre, porque a realidade é esa, noutros sectores non se comparte a tecnoloxía que se fai da mesma maneira que se fai no noso sector. No noso sector, incluso grandes empresas tochísimas como Google, Apple ou o que sea, comparten software, non? Liberan software para que outras empresas o poidan utilizar. Polos seus propios intereses, sí, pero tamén acaba redundando na sociedade, non? Entonces, bueno, esa colaboración, ese traballo, creo que está facendo que o sector evolucione tan rápido, non? Cada vez máis. Efectivamente, sí. Non pasa o mismo con outros ao final, por exemplo, industriais, non? Estaba pensando na IA, non? Por exemplo, Meta, cando liberou a súa inteligencia artificial, ao final o seu objetivo non a libera porque son moi hippies e lles gusta o rollo público, non, libera porque é a forma que decíais antes, non? De extender eso e de que haya máis xente que o utilice. Guai, perfecto, pois máis xente que pode acceder a eso e podémolo mellorar. Entonces, con todo o que lo hemos visto, ocurresenos pensar en, oi, e isto como vendemos, non? Que modelos de negocio hai sobre isto? Porque ao final os informáticos tamén queremos ganar cartos, non? Sí, bueno, que decíamos antes, non reinvertir o mismo, en vez de traballar nun mismo produto, melloralo, non? Hai modelos tamén de soporte, non? Xa non só desarrollar o software, sino dar soporte sobre ese software complexo. Cantas empresas hai que viven de dar soporte de software de Microsoft, non? Pois o mismo tamén podes facer co software libre, montas un Nextcloud e das soporte en Nextcloud. Ou, por exemplo, customizar cousas, que é unha ventaxa que ten o software libre que non ten o privativo. Podes montar negocios para customizar Nextclouds ou customizar, eu que sei. Estou pensando en WordPress, por exemplo, facer WordPress a medida para xente que necesita eso, para cada web diferente. Entón, bueno, aí surge un montón de negocios que non só son o privativo, o software libre tamén dá pasta. E facilita a distribución, que falabais antes, non? Ao final, o feito de que o software sea calquera o poda utilizar, todos conocemos WordPress, non? Cantos miles de millóns de usuarios ten WordPress? Que é software libre, e hai unha empresa detrás que se chama Automática que factura unha burrada de pasta con isto, non? Pero incluso sendo software libre tamén funciona, non? Tamén hai negocio. Efectivamente. E de feito, aquí na Coruña, e moi vinculada a esta facultade,
tamén temos un exemplo moi bon de que se pode facer cartos, no? Que podemos ter unha empresa ganando do software libre. E esa empresa chamase Igalia, vale? Que ademais van a dar unha charla próximamente sobre o SteamOS, vale? O día 11, vale? O día 11 de decembro, pois hai unha charla na que ven un dos socios de Igalia a falar de SteamOS, non? Que además é unha charla moi interesante e podes preguntarlle, non? Ai, como vos ganades a vida en Igalia que facedes software libre e tal e cual? Bueno, pois pódense, vale? E é un moi bon exemplo, vale? Fundada por egresados de aquí, por socios de GPool e que están aí competindo a nivel mundial, vale? Son a segunda empresa, solo diante deles está Google, que máis código aporta para o navegador Chromium, vale? Que é o que está o motor que está detrás de Google Chrome. Brave e todos estos navegadores que hai. Ou, por exemplo, pues, veñen a falar de SteamOS. Por qué? Porque son contribuidores a SteamOS, son dos que traballan facendo drivers gráficos para Steam. O sea, hai un porcentaxe de código bastante representativo dentro desos cacharros que están feitos aquí na Coruña. Efectivamente. Así que hai que sentirse orgullosos deso e cando nos dicen por aí, ai, estos do software libre son os hippies que non... No, tamén se traballa e tamén se vive deso, vale? E logo podemos pensar, buah, este é a maravilla todo, non? Vale? Pero bueno, non sempre, vale? Hai a veces cousas que nos poden parecer que son software libre e que igual non o son exactamente, vale? E deso, pois, probablemente moitos de vós tedes un claro exemplo no voso peto, vale? Estamos pensando en Android todos, non? Vale, Android é libre, tal e cual, cando... Sí, pero non, vale? O sea, sí que hai unha parte que é software libre, vale? O que é AOS... Bueno, non sei como son as siglas exactamente, bueno, Android Open Public, algo así, non? Open Source Project, claro, algo así, vale. Entón, esa parte igual sí, pero logo todas as capas que teñen aí a maiores, todas as cousas que teñen a maiores feitas por Google, pois eso, ao final, fai que pois todo ese paquete de Android pois non seña exactamente libre, non? Entón, sí, durante un tempo vendían como que, bueno, a liberdade, no? Frente a iOS, que non era libre e tal, pero claro, logo empezaron a construir os seus servicios encima deso e agora prácticamente non podes ter un Android sin os Google Play Services, por exemplo. E tiñamos outro exemplo por aí, que era, non sei se oístes falar de Elasticsearch ou MongoDB, vale? Que iso eran proxectos que eran software libre, e digo eran porque era no pasado, vale? Bueno, Elastic volveu atrás. Eso, aí estamos, non? O sea, que de repente pasou algo por aí que non conseguiron ganar todos os cartos que querían ou se meteron outros competidores aí e tal, non me acordo como fora moi ben o asunto. Entón botáronse atrás e chegou un punto no que dixeron, bueno, pues a partir desta versión agora cambiamos a licencia e como eles podían facelo, porque tiñan o copyright dese produto, cambiaron a licencia e a partir dese momento pois deixaron de ser libres. Pero, como ti ben decías... Sí, Elastic botouse atrás, Elastic reculou e deuse cuenta de que lle aportaba bastante ser libre e volveron a ser software libre e volveron a publicar as cousas con licencia libre. Mongo creo que ainda non. Pero creo que apareceu un fork de algunha das versións que sí que era libre, vale? E que non me acordo como se chama, pero sí que alguén fixera un fork e dixeron, pois isto vai seguir sendo libre. Que pasa? Que esas outras cousas que fixeron os de MongoDB, pois xa non. Pero bueno, ese outro, pois como era libre, como é propiedade dese software libre, pois é colectiva, pois puderon facer ese fork, non? Así que, pois eso era un pouco o que queríamos contar aquí con todo isto, non? Vale. Despois tamén hai outro gran problema, que falamos de Android e que introduce bastante, non? Google, non? Sí, a ver, porque ao final se non podes ver o código, como te podes fiar do que está facendo por detrás, non? Podes te fiar, bueno, sí, podemos fiar todos, pero carallo, non? Porque, por exemplo, o caso de Microsoft poñendo portas traseiras en Windows, eso foi conocidísimo en esa na época de Snowden. O sea, se daquela época fai que 20 anos desto xa o facían, a cantidad de portas traseiras que ten que haber no software privativo que temos en todos lados. Entonces, bueno, como eso hai moitas filtracións, hai moitas cousas. Entonces, bueno, creo que é importante para poder fiarnos de verdade das cousas, pues saber como están feitas, ¿no? E poder que alguén poida auditar que eso é así. Despois tamén temos outros exemplos nos que se fala de proxectos ou solucións que poden parecer libres, como poden ser Telegram, ¿no? Que dicen, Telegram é libre, tal. Bueno, a ver,
O que fai Telegram é que che permite facer a ti un cliente libre e que igual eles tamén, non sei se o seu cliente era software libre, non sei Creo agora que sí, como está, antes era. en tempos era, vale, non me acordo ahora mismo, entón, vale, pois unha parte sí, pero que pasa coa parte servidor? ¿No? Donde estamos enviando todas esas mensaxes ou todos esos ficheiros e tal, eso é libre? Pues o de Telegram Aparte, co non é. cifrado de Telegram, pois non existe, por defecto, así que, bueno. Vale, entón, pues bueno, unha cousa que seña libre e outra cousa é logo que teñamos tamén todo isto garantizado, vale, ou que señan libre todas as partes, entonces pues hai que ter olleño con eso. Hai outras ferramentas que sí que son libres, ahora que falas, por exemplo, de Telegram, Element, por exemplo, Sí, non sei Matrix. Si, Matrix, justo. Non sei se Signal, El Signal tamén era creo libre. que tamén o servidor tamén era libre. Sí, Si non o recordo servidor e o cliente son libres, o que pasa que, bueno, o servidor de Signal está en algún sitio e, pois, é a propiedade desa empresa tal e cual, podes que fiarte deles, e, se non, pois, podes montar o teu, non? Pero, bueno, eso é o que queríamos falar aquí, non? De que a privacidade que temos que tela en conta, non? E logo, pois, xa que falamos de que esta charla iba a ser un pouquiño de ese futuro que vamos a ter, pois tamén queremos saber un pouquiño a situación vosa, non? Vale, se estades aí en últimos cursos, se estades traballando xa, se traballaste, se pensades en traballar ou non. Alguén traballando, alguén dous, alguén en últimos cursos, máster, Facendo prácticas. Sí. terceiro, segundo. Hai Creo xente que hai alguén de FP algún tamén, FP. que está casi con un pé nas prácticas, non? Creo que... Sí? Bueno. Pois, a ver, o futuro laboral ou o presente, pois hai varias alternativas, non? Temos varias opcións, non? Unha delas, nunca vos dixeron, filliño, faite funcionario, non? Vale, pois, bueno, iso é unha opción, Na miña época era así, agora igual non, pero... Bueno, claro, en informática igual se nos queda un pouco corto eso a nivel económico, porque queremos, bueno, e además queremos facer cousas máis guais e temos esa idea na cabeza de, bueno, funcionarios, están facendo sempre cousas moi bellas ou tal, moitas leis e tal e cual, pero, bueno, é unha acción que está aí, vale? Bueno, eu teño un colega que é funcionario, traballa hasta as 3 e logo temos os proxectos para facer as súas cousas guapas, o sea que é outra alternativa. Efectivamente, vale? E bueno, hai xente que incluso aí dentro dese mundo, pois, están moi activos porque se adopte o software libre nas administracións públicas. Entón, pois, bueno, hai que valorar tamén ese traballo, vale? E logo, se non nos gusta a empresa pública, pois hai tamén estas opcións, non? Sí, aquí, bueno, nos pasamos un pouco, vamos vos contar varias ideas, porque además somos como bastante variados no que fixemos na nosa vida. Eu traballei en algunha empresa pequena, Brais tamén, traballou en algo que se parecía a unha cooperativa, non era unha cooperativa, pero tiña un funcionamento así un pouco hippie, non é a palabra? Sí, pero se queres empeza a ti, xa que temos ali Sí, empresa bueno, pequena... tes empresas pequenas, non? En xeral, poden ser de produto ou non estou seguro se puxemos algo de Non me produto. acordo agora. Pero bueno, dalle para diante. Veña, vamos a ver todas, veña. Vale, sí. Sí, o sea, empresa pequena ou, bueno, en xeral cooperativas, non? Tamén empresas que fan as cousas un pouco diferente na forma de traballar, falabas antes de Igalia, por exemplo. Igalia é unha cooperativa. Aunque é unha SL realmente, pero funciona exactamente como unha cooperativa, todos son socios da empresa, todos. Todos pasados un tempo, non? Sí, Non sí. sei cantos anos son. Sí, creo que a partir do primeiro ano, creo que hasta ellos obligan, senón non poden quedarse na empresa. Sí. Creo que é unha cousa así. E bueno, tú traballaste en Icarto, Eu traballei nunha empresa que se chama Icarto, que non era exactamente unha cooperativa, pero sí que abogaban porque que casi todo o mundo que se quedara ali con proxecto a largo prazo, non? Pois que acabara formando parte da sociedade que era, non? Entón, pois, bueno, esa... Ademais, dedicábase a temas, a traballo con ONGs, vale? Era moito no cuarto sector, lle chaman, e, bueno, pois é outro ambiente e outra forma de facer as cousas, non? E logo, pois, tamén temos esta, vale? A investigación e a docencia, vale? De feito, eu actualmente son profesor, vale? Levo 4 anos sendo profesor de, bueno, sobre todo de FP, vale? No Liceo La Paz, que é un colexio que hai aquí, que ten todos os niveles, e dou informática, dou calquera materia de informática que se dé ali, non? Vale? E iso é unha opción, non? A docencia. E a investigación é outra. Na universidade tamén, non? Na universidade tamén hai a posibilidade de dar clase ou a posibilidade de, bueno, pues, incluso de facer intercambios e ir facer
doctorados fora, e hai moitas opcións. Sí, sí. Eso é unha cousa moi bonita, vale? Require moita dedicación, eso, a investigación, a ver, non sei de propia carne, pero moitos conocidos que teño que estuveron aquí facendo doutorado tal, dixeron, bueno, isto é moito traballo, moito tal, inestable, tal e cual, pero é unha satisfacción moi grande de ir co progreso, coa innovación, que ao final lles serviu moito, vale? Que falamos de investigación, vou aproveitar meter cuña publicitaria, xa que estábamos metendo cuñas, que o día 11 a charla de Igal e o día 10 a charla dos labs no centro, e ben Paloma Piot, que é investigadora aquí na universidade, que tamén estudiou aquí, a dar unha charla sobre como utilizar os LLMs e en xeral a inteligencia artificial, para traballar un pouco nos discursos de odio, para identificar os discursos de odio en redes sociales e en outros sitios e traballar un pouco con eles. Así que, aproveito para meter cuña publicitaria. Sí, está moi ben. E logo, tamén teis empresas de produto en xeral, porque en tecnoloxía hai como dúas formas en xeral de traballar. Unha é facemos un produto, desarrollamos ese produto e vendemos ese produto, entón temos un equipo que traballa neso, ese produto pode escalar e pode vender moi lexos, ou está como opción de ir pola consultoría, que é ven unha empresa, exemplo Inditex, quere facer un software a medida para Inditex que teña esta forma e que teña todas estas cousas desta maneira, entón contrata unha empresa de consultoría que o que fai é, basicamente, contrata xente e pon a esa xente a traballar para ese software, a xerar ese software para Inditex neste caso ou calquer outra empresa. Entón, están como esos dous tipos de negocios, traballar para un cliente en concreto ou traballar e facer un produto que logo se vende. Entón, son dúas formas de traballo que hai. Empresas de produto en Galicia fai uns anos había poucas, cada vez hai máis, ao final son startups, moitas delas medran, é un sitio creo que en xeral bastante guai para aprender cousas, pero logo tamén teis a alternativa da consultoría. Nos, por exemplo, eu empecé en consultoría, tú tamén, creo, non? Sí, máis ou menos, pero era un pouco raro aí, porque había bastantes cousas, nos proxectos que me tocaba a min eran como bastante novidade, non? Entón era unha cousa un pouco medio consultoría, porque sí que querían ir tirando por aí, pero tiñan algunha cousa desto, non? Porque, era para unha empresa que se chama Cinfo, vale? E unha das áreas que levamos ali era que traballábamos moito para R e facíamos o desarrollo de novos produtos, non? Entón, algunhas cousas que como teño unha startup de vamos a facer un novo produto para facer non sei que, para vender, para non sei que, pero tamén teñen a outra parte de unha cousa que facían para outra empresa e que ao final o único que facían é necesitamos a X desarrolladores de tal tecnoloxía para desarrollar esta cousa ou para mantela. Entón, era unha cousa aí medio híbrida, non? Naquela altura. E logo está a alternativa de montarte tú algo, de emprender e montar alguna cousa. Nós montamos unha startup xa fai uns anos, montamos dúas, unha foi xo carallo, pero a outra saliu bastante mellor, e vendímola fai 2021, estamos, fai 3 anos, e agora traballamos para a empresa americana que nos comprou, así que, tamén hai outras alternativas. Aquí temos un montón de emprendedores que salieron da universidade, hai un montón de startups, estou pensando en Oposita Test, por exemplo, estudiaron aquí todos, do QTEN estudiaron aquí. E de Nodo. De Nodo, que é un monstro. Moi grande, é un monstro, espectacular. Animalada. É un referente mundial, estudaron aquí, hai un montón de startups de produto de xente que saliu da FIC. Entón, animarvos tamén a podes montar cousas. Deso de emprender podes falar máis con Castro, que vive unhas súas propias carnes e tal. Entón, nada, é unha opción, vale. Despois tamén está unha opción por aí que igual oístes falar dela, de que é unha cárnica, verdad? Oístes falar algunha vez deso, non? Verdad? Vale, pois na versión 1.0 das empresas cárnicas, pois tiñamos aquí esa vaquiña, non? Que a criábamos e tal e cual, lle dábamos pienso, pan gorde, etc, etc, e logo, pois, esa vaquiña, pois, metíano nun camión e tal, e iba para o matadoiro. No matadoiro, pois, xa sabemos o que pasa, e logo transportana e vendenche a carne, non? Vale? Entonces, pois, as empresas distribuidoras finales da carne ganan un pastón, non? As dos matadoiros, un pelín menos e tal, e logo, pois, a vaca, pois é a que leva as de perder sempre, non? Vale? Entón, eso é unha cárnica, non? 1.0, vale? A min este rollo non me gusta, entonces son vegetariano, non participo neste modelo. E que é unha cárnica 4.0? Pois é algo moi parecido, vale? Temos aquí o becario, además,
un becario, se o vedes así, non se pinta aí de supernova, non é un destes con 18 anos tal, non, é un becario así un poquinho máis maiorcete, non? E que está aí, veña, traballando de sol a sol, vale? E logo aquí, neste lado, pois temos o típico analista que te está dicindo, sí, hai que fazer isto así, e tal e cual, e mira, e non sei que, e tal, e mira que debuxo máis aquí de UML máis chuloteño, que bonito, ahora fai no ti, non? Eso dilla este, non? Despois temos aquí o tipo, os trajeados, non? Se vos fixades bueno, ten tal, pero este xa é un trajeado, non? Cos seus gráficos de beneficios, que sempre teñen que ir para arriba, ademais, ojito con eso, sempre teñen que ir para arriba. Vale, entón, eses señoritos de traje, tal, que che veñen e hai que conseguir vender isto aquí, non sei que, tal, os cartos, non sei que. E logo temos detrás os inversores, vale, os inversores, os bancos e tal, que son os propietarios das empresas ao final, non? Entón, este modelo que ten? Estos ganan unha burrada, non? Pero auténticas animaladas, por aí. Logo temos os financieros dentro da empresa, ou os CEOs ou tal, que son os que quitan bastante beneficio. Logo temos estes que, máis ou menos, e este o pringao, ao final, que é un becario, que, bueno, os becarios hoxe en día están un pelín mellor que na nosa época, pero ainda así, pois, tampouco son os que mellor están, non? Entón, pois, bueno, como este modelo a min non me gusta, pois intentei escapar de isto tamén, sempre, vale? E non sei ti, creo que tampouco che mola, non? Non me mola nada, non. No, porque ao final este tipo de empresas, que decía, este tipo de empresas poden ser de produto de consultoría pequenas, grandes, non ten por que ser un tipo de empresa en concreto, non? É unha forma de facer as cousas, en xeral. Ahora contaremos algún exemplo, pero eu creo que en xeral o que nos gustaría contar, que fora como resumen do que queremos decir aquí, é que se algún día vos sentís nunha situación parecida, igual teis vos que plantear que hai outras opcións, non? Que igual ese non é o sitio onde vos gustaría estar a largo plazo, non? Todos podemos pasar en algún momento por algunha empresa así, pero bueno, eu creo que é importante animarvos a que fagáis tamén por salir desas cousas. Efectivamente. E temos que comer todos, e, pois, bueno, pois a veces pasa por isto, pero, bueno, igual hai que intentar sentirvos empoderados e empoderadas e non sufrir o que sufre o becario este noso daqui, vale? Algúns exemplos de... Sí. Como poder detectar esas cárnicas? Pois aí non sei se le moi ben. Sí. É o típico exemplo de que todos son bolseiros, non? Son todos becarios. E dinos aquí, tengo a sensación de que aquí só curramos os becarios, ya te digo, non? Porque igual nunha empresa están ali 50 traballando e 50 son becarios, vale? Sí, e no mundo real, ao final, tamén o ves, ao mellor non con tanta xente, pero sí que o ves ao mellor co teu traballo, non? Chegas a un traballo no que estás tú solo, chegas de becario e de repente estás tú solo, e dices, hostia, e non debería haber un senior comigo enseñándome, eso pasa así de veces. Entón, hai como certas cousas que nos poden axudar a identificar que ao mellor a medio plazo non é onde queremos estar, non? Tú debes pensar en, eu quero aprender, quero mellorar, tú solo, sendo becario, liderando un proxecto, primeiro, que xa non podes, según a lei, non? Cousa que... Porque, según a lei, se estás de becario, é obligatorio que teñas un senior ao teu cargo, que te axude. Isto vese moi habitualmente. Ese tipo de contratos de becarios ou de formación, pois son para eso, para a formación, vale? Para que vos formedes. Entón, tens que ter sempre esa sensación de aprender, vale? Obviamente, pois igual non podemos estar as 24 horas do día aí aprendendo, vale? Pero tens que ter a sensación de que estades aprendendo moito. E hai empresas que basicamente viven gracias a becarios, non? Ao final é desarrollo rápido, barato, e en canto pasa o primeiro e deixa de ser becario porque xa é moi caro, largámoslo, buscamos outro sitio e metemos outro becario para ese proxecto porque non lle estamos sacando pasta, non? Isto faise no sector noso e faise en calquer sector, isto vas a construción é a mesma historia. Depois tamén temos outra cousa típica, bueno, debe ser que... A ver... Debo se desincronizar. Non sei. Vale. Temos isto, non? Tamén, moitas veces, o das subcontratas. Sí, ves moitas veces, por exemplo, que tú traballas para unha empresa, esa empresa traballa para outra, esa empresa traballa para outra, non? E ao final hai un montón de xente que se está quedando cos cartos e eres tú que está traballando. Joder, por que todas esas subcontratas están no medio, non? Non aportan nada ao valor e, sin embargo, son os que están secando de verdade o beneficio. Eso é habitual, eso tamén pode chegar a ser ilegal. Sí, de feito, hai acción esta, non, as cárnicas falan moito dese traballo para o cliente, non? Traballo en cliente, vale? E cando ti, por exemplo, estás na situación na que ti
a túa empresa que te contrata é X, estás traballando sempre en outro sitio, vale? Ese outro sitio e non conoces a ninguén da túa empresa siquiera. Eu conozco xente que na vida pisou a súa empresa. Traballou para outros, traballa en oficina e na vida pisou a súa empresa a que está contratada según a nómina. Pero así, Sí, sí. Eso chámase cesión ilegal de traballadores, non se chama outra cousa. Pero é moi habitual neste sector. O bueno, era moi habitual, cada vez eu creo que é menos, pero... Sí, sí, porque ao final estamos dando conta, non, de que eso, pues, en teoría non é legal, vale? Hai algunhas situacións nas que pode pasar algo parecido, tal, pero bueno, hai moitas nas que iso é totalmente ilegal. Pode ser legal ir a traballar a cliente de forma puntual ou de forma, pues, cada X tempo, eso é legal, pero que non é legal é que tú ni siquiera sepas quen é a túa empresa, eso non é legal. Pero bueno, isto fai hasta a administración pública, así que... Efectivamente. E logo despois tamén hai outro síntoma que teñen as cárnicas, que non sei se oístes algunha vez falar desto de a hora de regalo para a empresa que seña, non? Vale. Pois, ao final... Isto escoitaste en algún lado, non? Eu escoitei no isto e viví en isto nas propias carnes, vale? Eu, bueno, houve unha temporada na que eu me quixen mover de empresa, cambiar para probar outras cousas e ver que máis había por aí. Entón, unha temporada na que fixen unhas cuantas entrevistas de traballo, vale? E houve unha vez que estaba facendo unha entrevista nunha empresa e estábamos falando, non sei exactamente que me estaba contando e tal, estábame contando sobre o horario de traballo e estas cousas, non, que tiñan ali. Entón, resulta que me dicen na empresa, normalmente o noso horario é hasta 6, non? Vale, sales a 6 e tal, pero bueno, xa ves, son as 7 e aquí están, non? Traballando aquí. Quedeme en plan, isto que me estás contando, estás me intentando vender que eso mola ou non? Non sei, non o tiña moi claro, quedeme así cunha cara un pouco rara nese momento. E entón, pues, bueno, iso quere dicir que, oi, a ver, eu tamén teño a miña vida, non? Igual, por moito que me guste o meu traballo, pois igual quero, eu que sei, ir a andar na bici ou ver paxariños ou dar un paseo coa miña parella ou o que seña, non? Pero ter máis vida, non, que traballar, vale? Iso é importante, non? Vale. Logo, isto oístelo, non? Algúna vez? Tecnoloxías de vanguarda. Bueno, isto é algo que cho poñen nas ofertas de traballo moito. Sí. Antes igual máis, pero logo mellor non é tanto así. Aí a temos, non? A veces falanche deso e non... E acabas traballando cun Java 6 de non sei que ano, bueno, así que, bueno, pode que sí que teñan tecnoloxías de vanguarda, pode que non. Sí. Pero normalmente as empresas que traballan con isto fardan moito. Que teñen tecnoloxías que son top e tal, non che suelen poñer isto xa, porque normalmente xa o sabes, non? Vale, cando ti vas a unha empresa aí que dis, esta empresa como mola, que fai cousas moi guais, é moi top e tal e cual, non nos suelen poñer nas ofertas, porque xa o sabe todo o mundo, non? Entón, eso a veces chirría. Sí, ou directamente che poñen as tecnoloxías que usan. Xa está, usamos isto. Xa o sabes, non? Vale. Logo tamén outra cousa moi guai é isto, non? Vale. Non sei se vistes algunha vez o do programa de carreira. Sí, porque a veces, o sea, normalmente neste tipo de empresas que xa que mellor que están como moi establecidas, como que eles xa teñen un plan de como tú tes que evolucionar. Non tes tú o plan, non queres evolucionar tú como tú queres, non, eles teñen un plan para que tú evoluciones. Non sempre vai alineado, non? Eu acórdome na nosa época falábanos moito de tú programabas, eras un picacódigo, non? Pero claro, eso é de mindundis. Tú que aspiras é ser o que fai diagramas e o que non programa. Eu, hostia, a mí gustame programar, eu levo 10 anos programando, eu quero seguir medrando na miña carreira profesional, pero programando, non quero facer diagramas e outras movidas. Bueno, fago diagramas igual, pero me explico, non? Non ten por que ser a túa progresión a que che definan as empresas, non? Ten que estar alineada coas túas preferencias tamén, un pouco, non? Vale, que queres ser da túa vida, non? Sí, porque moitas veces van intentar formar no que a eles lles interesa, non? Van intentar que aprendas as tecnoloxías que eles utilizan e van intentar que quedes no seu camiño. Eu, por exemplo, teño feito, recordo fai uns anos, fixen un curso de Angular JS, e a ese curso, o 90% da xente que viña, acordo un chaval que estuven, que levaba non sei cantos anos traballando nunha empresa en Barcelona, traballaba con COBOL, igual nin vos sona ese linguaxe, pero ten a hostia de anos. O tipo levaba 20 anos traballando con COBOL, botárono, porque a empresa cerrou, non sei que movidas pasou, e claro, quedouse con, vale, eu teño experiencia en COBOL, pero naide usa COBOL. E agora que?
¿no? Claro, esa persona había desarrollado toda a súa carreira pues, nesa empresa, con esas tecnoloxías, con esas cousas, e agora estaba intentando reinventarse, intentando aprender JavaScript, intentando modernizarse. ¿no? Entón, bueno, animarvos tamén a que teñáis vos a vosa carreira, ¿no? Que non a guíe as empresas. Efectivamente. E logo temos tamén aquí un vídeo que non sei por que se ve así, pero bueno, pinchando podemos ver aquí este vídeo. Trabajo en una Big Four, empecé en Deloitte y enseguida me hicieron una oferta de PricewaterhouseCoopers y aquí llevo un año. Estamos ahora con un action plan para un cliente TMT y bueno, cumpliendo todos los quick wins, así que genial. Es jodido al principio, pero tienes que aguantar y que te promocionen a manager y luego te pones en 50K y eres el puto amo. Me acabo de pillar un Mercedes por el renting de la empresa. Hoy es viernes, así que va a caer un after work, aunque luego el fin de me toca pringar. Entre que hay 1000 tías y vienen súper arregladas, aquí te vuelves loco. O sea, yo me desconcentro. Me dice un sastre que me dijo mi jefe, mola el corte, 1000 pavos. Perdona que tengo una cola ahora. Vale, isto Uy, vale. Moi bien. Entonces, se fora por ti, deixaríalo, pero... Sí, eu non teria problema en deixalo, pero bueno, quer decir, este vídeo, en canto o vimos en algún momento, dixemos, este vídeo ten que ser para esta charla, vale? Porque, Sí, bueno, o sea, fala de consultor, pero non aplica a consultores. Nós vémolo máis como, en xeral, cárnica, no? Traballar nunha cárnica, non ten por que ser, hai consultorías maravillosas que fan as cousas moi ben, pero en xeral, pues eso, por mí é perfecto exemplo. Eu recordo, fai uns anos, pero que non me acordo, teño anotadas frases por aí, pero ao final olvidei-me de anotalas para escribir, pero fai uns anos hubo unha empresa cárnica, non vou dicir nombres, que tamén puxeran un post nun blog, tiñan un blog interno da empresa, público, entón era unha persona contando pues, a súa experiencia, ¿no? E contaba como o maravilloso que era traballar nunha empresa así, na que, bueno, hombre, que el a veces tens que facer horas extra, pero que hasta 1 da mañá ou así só se quedara 3 ou 4 veces. Como si fuera algo maravilloso, era espectacular, e fardaban de eso no blog, ¿no? Comentaba como, había unha frase, non recordo como era, pero algo así como que traballar a veces 4 ou 5 horas un fin de semana, bueno, axudaba a ter unha semana máis tranquila. E, hostia, si isto é o que están vendendo, tela, ¿no? Entonces, era un punto no que había empresas que incluso chegaban a fardar de eso. sí, aquí está, teño aquí. Tes o texto, ¿no? Otra pregunta que muchos os haréis es en relación de si se trabaja los fines de semana. En este caso, comentaros que sí, en alguna ocasión, con el portátil desde casa, toca trabajar el sábado o el domingo. En mi caso, no ha sido una práctica habitual y suele darse más en puestos de mayor responsabilidad. Sin embargo, basada en una opinión personal, en muchas ocasiones organizarse durante un par de horas el fin de semana reduce bastante la carga del trabajo durante la semana. Vale, entonces, hay empresas que fardan de esa filosofía, ¿no? Entonces, Bueno, montaras unha de Dios e quitaron do blog e fora viral, pero... sí. Por suerte, pudemos recuperarlo e témolo por aquí, ¿no? Entonces, sí. Se alguén ten curiosidade, podemos pasar o texto sin o nombre da empresa, que non é bonito. Eso. No, de feito, no texto que temos aquí xa non ten o nombre. Non está o nombre da empresa, vale? Entonces, vistes aí o de Pantomima Full, non? O último mono, vale? Non queremos ser o último mono, non? A que non? Vale? Entón, vale, isto xa non me funciona outra vez. Entonces, aí. Vale. Que podemos facer para non acabar sendo carne de cárnica? Vale, pois, o primeiro paso xa o fixestes, vale, que é estar aquí, non? Aquí, vale. E logo, pois, o seguinte paso participar en asociacións, como, por exemplo, acordase vos algunha asociación, así, tal, GEPOL, por exemplo. Vale, e logo, ONGs, vale, ONGs, pois, tamén está moi ben, colles moitísima experiencia. Aquí, de feito, xusto ao lado temos unha ONG que se chama Enxeñerías en Fronteiras, coa que GEPUL tamén colabora, vale? De todas formas, non quedarse só no mundo nin enxeñeril, nin en GEPUL, vale? Hai que facer pois un pouco de todo, vale? Eu, de feito, colaboro desde sempre, desde que era neno, con unha asociación cultural en Guitiriz que se chama Xermolos, que organiza o Festival de Pardiñas, vale? Entón, pois eso
tamén che dá rodaxe de vida e faz cousas que igual, traballando de informática ou só en cousas tecnolóxicas, pois non te plantexarías ou non terías nada que che pasase pola cabeza para facer esas cousas, vale? Xusto, non é por facer publi a GEPUL, que tamén, sino por... A ver, que ao final tamén é algo que valoras. Cando eu estuve contratando un montón de veces, e cando tú contratas xente, ao final a xente que sale da universidade, tú tes un currículum, non? Yo que te vengo ao lado, tengo o mismo currículum. O sea, que diferencia hai? Bueno, pois que eu teño un 6, e tú un 7, e tú un 8. Eu non sei nin que nota tes, a mí dame igual. O sea, o que me importa é que cousas faz. E se no teu currículum aparece que colaboras con ONGs, aparece que tes curiosidade, aparece que si che fuches de Erasmus, que fixeches outras cousas, cando menos xa me genera unha curiosidade. Oye, esta persona é un poquinho diferente, non? Ten algúns intereses, ou é unha persona que ten ese gustillo, non? Ese querer facer cousas. Iso, é que despois dun título salides X. Entón, que hai que ter a maiores, non? Pois, algunhas cousiñas, non? Logo, ir a congresos, vale? Ir a congresos ou eventos, ou a charlas. Non só congresos en sí, non? Vale? E o dos hackathons. O dos hackathons aprendes moitísimo, vale? É unha cousa que está moi recomendable, vale? E, de feito, pois aquí temos o hackathon que se vai a celebrar en febreiro, vale? Non me acordo exactamente dos días, pero, bueno, o HackUDC Sí, que basicamente é un fin de semana que se aprende un huevo. Os rapaces da nova directiva, non sei se somos moi maiores, pero a xente nova decidiu ir un día a Barcelona, meteronse nun hackathon en Barcelona e mololles tanto a historia, o Hack UPC creo que se chamaba. De feito, Miguel creo que era un dos que estaba ali, non? Se non recordo. Tú non estabas os primeiros. Decidiron montalo aquí, non? Entonces, ahora pues, cerran a FIC un fin de semana inteiro, ano pasado 300 e pico personas, aquí todo o fin de semana programando, facendo proxectos con empresas que veñen a patrocinar, que veñen a ver a xente, mas é un sitio super guai porque, joder, esas empresas veñen a contratar. Entonces, é un sitio perfecto para demostrar cousas. Entonces, bueno, animarvos a participar. Quen dicen ese hackathon dicen outros, pero ese está guai porque é aquí. Eso. E logo, tamén outra das cousas que pode marcarte e que podes aprender moito é ser representante de alumnos. Tú fuches representante? Eu fui un representante de alumnos desde os 11 anos hasta que xa estaba traballando e co proxecto e tal e cual e dixen, bueno, ahora xa tampouco vou moito pola facultad, non ten moito sentido que siga sendo representante, non? Pero iso, fui un representante de alumnos sempre, vale? E aprendes moito, vale? Aprendes moito de como funcionan en secundaria os institutos e aquí na universidade como funciona a universidade, vale? E entón é algo que che aporta, vale? Che aportache sempre. E algo que está aí, non? Que podes tirar proveito deso tamén, non? Vale? Logo, outra das cousas que temos aí é isto, vale? Sí, o sea, podes publicar todo o código que teis. As vosas prácticas poden ir directamente a un GitLab ou a un GitHub ou a un Bitbucket ou o que haya agora, se hai máis cousas. Ao final podéis liberar o vosso software, as prácticas que facéis, é un exemplo de que estáis, cando menos demostráis, que liberáis cousas que outra xente non fai, non? Demostra, pois, certo interese por facer algunha cousa máis. E, ademais, que isto tamén é currículum, vale? Vos cando vades a unha empresa, é o currículum en papel tal, moi interesante, pero eu quero ver código que fixeche ti. Non? E como tes forma de enseñarlle a xente o código que fixeche? Pois, tendo disponible en algún destos sitios, e ademais, se ten unha licencia libre, pois xa tamén demostrades que un mínimo concepto legal sobre o software tedes, non? Por que lle puxestes esa licencia, non? Vale? Entón, Sí, por exemplo, o traballo de fin de carreira ou de fin de máster ao final é o exemplo perfecto, non? Eu, por exemplo, cando liberei o meu traballo, mandei o meu traballo co meu currículum, e a mitad da entrevista foi falar do meu traballo, das cousas que aprendín, porque ao final aprendes de cousas que non aprendes na universidade. Entonces, está guai. En relación con isto, de liberar software, hai unha cousa tamén que está moi interesante, que é que hai concursos de proxectos, vale? Por exemplo, temos aquí o premio ao mellor traballo de fin de grau ou traballo fin de máster, que se organiza dende hai moito tempo. Isto iniciou no Igalia, logo colleu no CIXUG, GEPUL tamén se meteu aí, vale? E, de feito, agora leva o nome de un socio de GEPUL que lamentablemente faleceu hai uns anos e puxoselle ese nome ao proxecto, que é Alejo Pacinjul. Entón, aí, se ti liberas o teu proxecto de fin de carreira, pois podes conseguir algún premio, vale? Temos aquí isto tachado e tal, non por vagos e tal e cual, o que pasa é que antes pois había 2 premios e este ano cambiou un pouco o asunto e, de feito, CIXUG agora non participa, olvidámonos de tachar a CIXUG,
Entonces, agora quedou só o premio que repartía GPUL, vale, tradicionalmente, non? 750 euros, que, de feito, eu ganei, Alejo ganara este premio e eu ganara este hai uns anos. Entón, nese premio, pois, ao final, se liberas o teu proxecto, pois podes conseguir cartos, non? É un primeiro paso para presentarvos e dicir, oye, currículum. Despois pasamos vos as slides, porque teñen links, estos son links, por si queredes ver o proxecto deste ano e tamén salen as cousas que se valoran e tal, pois en o momento no que empecéis a facer o proxecto de fin de carreira ou de fin de máster, valen os dous, pois ao mellor podéis empezar a facer cousas enfocadas en eso que ao final che dan puntos despois á hora de competir. O esfuerzo é pequenísimo, son 750 euros. Oye, puta madre. Efectivamente, igual pode medrar eso, vale? Igual po ano que ven, na convocatoria seguinte, pois conseguimos que se xunten empresas e facelo máis grande. Incluso estendelo a FP, vale? Que é unha cousa que eu levo propoñendo moitos anos e que é digno, porque en todos os FPs tamén hai traballos de final de ciclos, entón, pois, bueno, a ver, a miña idea é intentar que tamén esteña aí, non? Vale. Sí, e logo hai outras cosas, bueno, xa non hai, o concurso universitario de software libre estou facendo en Sevilla a nivel nacional, eu estuve en alá, de feito, eu fui alá, porque, bueno, quedei finalista. A verdade que estaba moi igual, ahora xa deixaron de facelo, veo a pandemia, deixaron de facelo, non sei se volverán a facer, pero estaba chulo, pagaban un viaxe, basicamente, eu estuve ali 3 días en Sevilla, gastos pagos, de festa, pasámoslo ben, jolín, presentas o teu proxecto, viñan empresas que estaban vendo o teu proxecto, falabas con eles, conocías, de feito que teño contactos agora de xente coa que falo de vez en cando vou a eventos que conocín daquela. De feito, ainda recordo, estamos na PyCon o ano pasado aquí en Vigo e veu xente do concurso ese a falarme, e digo, hostia, non me acordaba nin da túa cara. Así que, bueno, que está guai, non? Daquela eran 200 euros máis o viaxe, a ver se o fan algunha vez máis, ojalá, pero bueno, que hai máis cousiñas. E logo, na liña deso, tamén están estes programas, vale? Son programas que che pagan por contribuir co software libre. Poden ser do teu proxecto ou non, depende, por exemplo, eu estou pensando, no Chava, que era un compañeiro noso, antes fixo Google Summer of Code, Google pagalle a desarrolladores para que contribuyan en proxectos de software libre, non? Basicamente, os proxectos de software libre propóñense, Google escolle uns cuantos e dice, pois vou meter cartos en todos estos. Entón, ao mellor queres traballar, é que non sei que proxectos hai, non recordo, pero hai de todo, hai desde KDE, Genome, Debian, hai cosas de Apache tamén, sí, hai un montón de proxectos que de verdad son cousas reales que se usan en produción en servicios tochísimos. Entonces, isto mola porque, primeiro, bueno, logo falaremos do inglés, pero eu creo que é outra cousa importante o tema do inglés, non? Estos son proxectos internacionales nos que te empezas a meter en cousas, empezas a perder o medo ao inglés. Son proxectos nos que traballas coas persoas que traballan nese proxecto, pois hai xente que traballa en Apache Kafka, non sei, invéntome, se Apache Kafka está aí ou non sei, pero Apache sí, que é unha referencia, é un proxecto que utiliza todo o mundo, e ao mellor o teu traballo no Google Summer of Code é programar algo en Apache Kafka, arreglar bugs, corregir cousas e añadir funcionalidades. Da mau dunha persona que é un dos principais contribuidores de Apache Kafka. O sea, de repente, o sea, o que vas a aprender aí é criminal. E esa persona, si de verdade eres espabilado e interesas, tamén é unha forma de entrar en algún sitio, non? Por exemplo, nós temos un colega que acabou traballando en Google, gracias ao Summer of Code, porque, bueno, a persona que traballaba, bueno, ao final acabou entrando en Google. Entonces, bueno, son pagados, non recordo... Temos aquí anotado do último ano 4.200 dólares. Isto é un browse, son 3 meses contribuindo a proxectos en remoto desde aquí con alguén, ¿no? Tes un tutor que te axuda pues, a traballar. O guai tamén é que podes utilizar esas contribucións como un proxecto de fin de carreira ou de fin de máster. Sí. Chava, por exemplo, varios, se me acordo mal, non só el, ou varios de aquí compañeros nosos que fixeron o Google Summer of Code e presentaron todo o traballo que fixeron aí como o seu traballo fin de carreira. Entón, hilas un pouco todo. Logo está o Outreachy, que está en xeral enfocado en colectivos pouco representados no sector tecnolóxico, poden ser mulleres, persoas de color, bueno, hai como unha variedade grande de... pertencer a algunha das minorías que existen por aí. É basicamente o mismo concepto, ¿no? Se non recordo mal. Tiñamos por aquí anotado que eran como 7.000 euros, vale? Non me acordo exactamente en que ano, e que che pagaban viaxes tamén para ir a, non sei, a eventos, non? Vale, entón, eso está moi guai, vale? E logo temos aquí isto Bug Bounty, vale? Isto, pois, non temos ningún exemplo concreto, pero existen por aí, vale? Vos podedes buscar por aí Bug Bounty, e que facedes con eso? Pois hai xente que ten erros no seu proxecto e o publica en un sitio e digo, eu pago 500 dólares por solucionar este error, vale?
Entonces, teñen aí posto error e tal, e ti colles e ves, pero isto igual o podo arranxar fácil. Colles, arránxalo, notifícalo e paganche esos cartos. Entón, eso está moi guai, aprendes moito e ao final participas en software libre, vale? É currículum, vale? Despois, outra das cousas que temos tamén moi típicas é isto, non? Vale? Viaxar e ir a eventos de software libre. Isto non son libre. cervezas, son vasos de auga, non? Sí. Son zumos, vale? Isto era unha viaxe a que vamos uns cuantos de GPUL sempre todos os anos. Empezamos indo 3 ou 4, ahora xa somos 20, ou non sei cantos hai. Sí, xa casi nos fletan un avión para nós, vale? É un evento que se chama FOSDEN, vale? Na seguinte transparencia vos enseñamos algúns máis. E este evento é Free and Open Source Software European Developers European Meeting, vale? É un evento tochísimo no que participan máis de 8.000 persoas en Bruselas, vale? A primeira fin de semana de febreiro. Entón, isto mola moito, vale? Porque vas ali e hai charlas de xente super top do mundo do software libre, vale? E podes coñecer xente, vale? E facer contactos. De feito, temos algunha anécdota, non? Sí, eu, por exemplo, recordo un ano que nos empezamos indo e empezou vir xente nova con nós, e recordo un ano como un dos chavales que viña novo, pois non sei, fomos cenar, e non sei, encontrámonos con uns de Vigo, que conocíamos, e fomos cenar todos xuntos, e, oye, pois, ali na cena, vimos como lle ofrecían traballo a un dos chavales que viña con nós. E según chegou a Galicia, o martes ou o mércores, foi a Vigo, fixo entrevista e contrataron. Entonces, por estar ali xa demostras unha curiosidade. Se encontras a persona correcta, que ali hai moita xente interesante, pois podes ter oportunidades extra, non? Entón, bueno, nós vímolo, seguímolo vendo, ao final, aporta. E hai un espazo para iso, vale? Hai un corner job onde hai ofertas de traballo. E logo que tamén o pasas ben, e vas tomar unhas cervezas, e conoces a peña random que este fulano que estaba ali, sentado ao lado nosa, empezounos a falar e traballaban, non me acordo, se era en Red Hat, creo, ou algo así. Xa non me acordo. Sí, creo que era, bueno, que esta foto xa non sei cantos nos ten. Traballaba en Red Hat, e presentase charlas con un fulano, e que ao mellor traballa en Red Hat, e, joder, aprendes cousas de Red Hat, e quen sabe, non? E acabas traballando en Red Hat, que hai bastantes aquí traballando en Red Hat, vale? En Galicia. IBM agora. Bueno, no que seña, vale? Entón, nada, iso está moi ben sempre, vale? Aprendes moito. E aprendes inglés, que tamén é outra cosa que logo falaremos. Efectivamente. Inglés ou outros idiomas, vale? Non só restringirse ao inglés, quer dicir que é o idioma común e tal, pero nunca se sabe, vale? Nada, isto é un compendio que temos aquí sobre varios eventos que están moi guais, que están moi recomendables e os que podedes curiosear por si vos apetece. Son exemplos, pero hai moitos máis. O sea, estos son os... ¿Hay alguno de estos este año más adelante en Coruña? Pode ser. Pode que haya algún por aí. Pode ser. Hai rumores. Vale. Ou algún moi cerca, vale? Porque este, por exemplo, vai ser en Melide, en abril, vale? Open South Coast en Málaga, todos os anos. Sí. A FOSDEN en Bruselas, non? A DKDE, bueno, DKDE temos a Academy, pero tamén a de Academy S, que a Academy S a veces faise co Open Source Code, tamén se fixe algunha vez co S Libre, e a Academy S non sei onde vai ser este ano, pero tamén vai ser por aí en España. A PyCon, se traballáis con Python ou algo así, é un sitio maravilloso, xente moi interesante, está moi guai. Eu fui un ano pasado que foi en Vigo, este ano, no, fai 2 anos foi en Vigo. Sí. O ano pasado non recordo onde foi. Sevilla. Foi en Sevilla. E este ano creo que ainda non se sabe. Entón, bueno, que están aí, vale? Hai moitos eventos por aí que nos poden interesar, vale? E, ademais, hai algúns así como máis cercanos, Cuña publicitaria. Vale, deste xa falamos un pelín, non? O HackUDC, e da Atlántica, pois, casi... Sí, a Atlántica foi tamén outra cousa que empezamos a facer os vellos de GPUL cando nos aburríamos, que era, basicamente, queríamos enseñar o que se fai aquí en Galicia, non? Porque aquí facemos, o sea, hai moita xente que fai cousas moi chulas, pero que non conta o que está facendo. Hai empresas que fan cousas que son referencia mundial e nadie das conoce, como que nos dá vergoña a veces contar, non, o que estamos facendo. E non só aquí, sino temos un montón de galegos emigrados por aí adiante, traballando. Eu recordo, fai 2 anos, por exemplo, unha rapaza que traballaba, era lead product designer en HBO Max, estaba facendo designer, a lead de diseño do proxecto de HBO Max da app móvil de HBO. Dices, hostia, pois é daqui, da Coruña, estudiou Bellas Artes aquí. Como eso hai así de xente, non? Cada ano intentamos eso, traer xente de fora que é daqui, ou enseñar as cousas que hai aquí que de verdade que se están facendo que molan un montón. Entón, bueno, eso mezclado con software libre, con ética en xeral, falar un pouco de
que temos que facer tecnoloxía, pero tamén con sentidiño, non facer tecnoloxía por facer tecnoloxía, e iso é o que facemos ca Atlántica, que estamos facendo cada 2 anos. O HackUDC sí que é todos os anos, a Atlántica non nos viñamos tan arriba, xa somos maiores, bueno, pouco a pouco. E cansa moito, colaborar, ademais, con estes eventos como voluntarios ou como organizadores, dache unha experiencia vital moi interesante, vale? Aprendes a organizar, a traballar en equipo, bueno, nesto igual non tanto, pero se axudas con outros eventos internacionais, aprendes e fortaleces o teu inglés, moi interesante. E tamén eu creo que sirve, non só en esto, sino en xeral meterte en asociacións, organizar charlas como as que están organizando aquí en GEPUL ou outras asociacións, aportan outras cousas, non? Por exemplo, en contactos. Nós facendo Atlántica Conf, ao final Atlántica necesita patrocinadores. Quen vai patrocinar isto? Empresas tecnolóxicas. Entón, o que teño que facer é spamear as empresas tecnolóxicas para que nos patrocinen, non? A xente acaba respondendo e acabas te quedando cos contactos. Esa xente coa que quedas co contacto é a xente de recursos humanos, normalmente, que é a que te interesa despois cando queres buscar traballo, non? Entón, bueno, faz unha relación con esa xente que tamén pode ser interesante, non? Ou cando montas aquí charlas, ao final, os ponentes que veñen aquí, pois probablemente sexan xente guai. Nos no caso, non sei, no noso caso, pero a semana que ven vai vir a xente de Igalia, e son xente guai, socios da empresa, que se organizas a charla, conoces a esa persona, ao mellor tomas unhas cañas despois, aquí ao mellor non, pero os que facemos no centro sí, e relacionaste con esa persona e nunca sabes que pode sair de aí, non? Entón, bueno, en xeral estar metido nestas cousas acaba tendo valor. E logo tamén non queríamos deixar de ter un compendio de asociacións por aquí cercanas coas que podemos colaborar, vale? Entón, bueno, pues, ali no rincón xa temos a GEPUL, logo temos aí Coruña Tech como un compendio de todas as asociacións, grupos tecnolóxicos e tal daqui do entorno da Coruña que tamén pois pode estar ben conocer, vale? Porque ao final organizanse moitos eventos na Coruña, temos sorte de que se organizan bastantes cousas, entonces pois podemos animarnos. Prácticamente todas as semanas ou cada 2 semanas hai eventos de algunha comunidade de algo, entonces, bueno, animarvos a participar tamén, a ir ás charlas e, oye, igual dar unha charla incluso en algún momento, que é algo que tamén se dá uns skills que bueno, que son diferenciales, eu creo. Logo temos aí a Coruña WTF, vale? Coruña Web Talks and Friends, que fala sobre tecnoloxías web que nos poden interesar, non? Esas son unha vez ao mes. Temos Python Coruña, que temos unha vez ao mes tamén unha charla ou unha actividade relacionada con Python. Temos Isarmi, que non fai charlas exactamente, pero sí que quedan unha vez ao mes toman unhas cervezas, cenan, tal e cual, e fan actividades máis de socializar, non? Vale? Bricolabs, que fan software libre, pero moi enfocadas no mundo maker, vale? Sobre todo no tema hardware libre e non só hardware libre, vale? Ali hai, eu que sei, talleres de radio ou de costura ou de aprender a reparar calquer dispositivo electrónico, vale? E montan a OUSDEN, que é unha especie de, bueno, conferencia, evento, mix de todo, no que fan de todo, desde carreiras con robots e líneas hasta, bueno, de todo, non? Esa é unha asociación que está cercana e hai bastante vínculo entre GEPUL e Bricolab, non? E logo temos esta, Coruña ya. Empezaron fai pouco, están facendo ahora unha charla. Retomaron, porque creo que xa empezaran hai moitos anos e con isto da pandemia pararse todo e ahora retomaran isto, non? Xantar Dev, que están en Santiago, tamén están facendo cousas outra vez. Xenéricas, non? Sí, Xantar Dev. en xeral de tecnoloxía. PHP estaba máis enfocado en PHP, claramente. Pero bueno, facían un pouco de todo. Ahora están un pouco parados, non sei se volverán, pero Enxeñeiros Sin Fronteras, aquí ao lado, veciños, fan cousas chulas, teñen o Repar Café, se non me recordo mal, sí, non? Que organizan, creo que con Bricolabs colaborativamente, e fan un Repar Café, e iso basicamente é que ti vas ali con algo que necesites reparar ou que quieres aprender como reparalo e non sabes, non? Entón hai xente ali que controla un huevo e che botan un cable con eso. Se gusta charrar. E logo, bueno, a xente de WordPress tamén fan charlas, o GDG Coruña, que é o Google Developers Group, que, bueno, que volveron a reactivarse outra vez, están aí empezando outra vez a facer cousas aquí en Ourense tamén. Pero, bueno, animarvos a participar nestas cousas tamén. E despois, pois, algún outros consellos que temos por aí xerais. Empezamos con eso que se dice non deixar nunca de soñar, vale? Eso
é algo moi importante, vale? Temos que soñar sempre con iso que nos gustaría da nosa vida e intentar enfocarnos a eso, vale? E aprender para que ao final podamos conseguir eso, vale? Eso, non sei, para min é clave, vale? Tedes que sempre soñar, vale? Sí, porque ademais o vosso primeiro traballo probablemente non sexa o vosso último traballo, non vos vai a gustar, é bastante probable que non sexa o traballo perfecto, ou que non vos convenza demasiado, ou que vos queirais especializar noutra cousa. Entón, animarvos un pouco tamén a eso, ¿no? A curiosear a ver que vos gusta máis, ou que vos interesa, ou que vos motiva, ou que ten máis salida, ou que sea, ¿no? E non vos quedéis no primeiro que encontréis, sino, pois eso, seguir curioseando. Efectivamente. E non ter zona de confort, vai un pouco relacionado tamén, ¿no? Sí. Métete en saraos, fai cousas. Eso é moi guai, é moi útil. E sobre isto, por exemplo, de salir da zona de confort, pois vou vos contar un pelín así por encima, que eu, bueno, cando empecé a traballar, pois empecé a traballar nunha empresa, bueno, de becario, en R, que facíamos ali de todo con hardware, con Linux, con un rollo con un cacharro que era un embebido que íbamos a poñer nunhas torretas por aí no medio do monte, que tiña que estar conectadas por 3G daquela, e bueno, idas de olla, non? Todo novedades, vale? Logo, estuve traballando facendo cousas de sysadmin medio mezcladas con automatizar e integrar cousas. Logo, con unhos sistemas de televisión aí que tiñan que a compilación era moi complicada e entón había que probar a ver como se podía facer para que ese proceso de compilación fora mellor. Logo, estuve traballando nunha empresa na que se facían drones, vale? Facíanse e programábanse, é dicir, drones que eran autónomos, vale? Facíamos de todo ali, desde deseñar as carcasas, atornillar, soldar, programar en C++ un programa que era o piloto do propio dron e tal, e logo pois estuve traballando nunha oficina técnica para Antega, que era a oficina de software libre da Antega, e agora son profesor, vale? Quer dicir, non teñades medo a nada, de verdad, en serio, que Ningún dos teus traballos está en relación co anterior. Nada. Entón, claro, salide da zona de confort que como máis aprendedes, vale? Iso é un dos mellores consellos que vos podo dar hoxe aquí. Sí, eu na miña experiencia tamén acabei facendo un pouco o mismo. Eu empecé traballando nunha empresa que se chamaba Imatia, de consultoría, que estaba moi ben, pero eu era full stack, a mí había moitas cousas aí que non me gustaban. A mí gustaba a parte visual, eu gustame, pois eso, cousas que se ven, non? Acabei especializándome en frontend, acabei traballando nunha empresa holandesa que tiña oficina aquí en Coruña, que se chamaba Mobgen, e aí empecé a facer frontend solo, empecé a enfocarme no que me gustaba. Daí xurdiu a posibilidade de montar unha startup, entonces, bueno, pues, xuntámonos un par de colegas e conseguimos un inversor e, ao final, pues, montamos unha empresa e, despois de 6 anos, vendímola e agora traballamos nunha empresa americana en remoto desde aquí, pues moi contentos. Entonces, bueno, agora facemos web que está metido no login de Facebook ou no login de Netflix. Cando tú entras no login de Netflix e che sale o Two-Factor é a nosa tecnoloxía, non? que levamos facendo nós. Entonces, joder, mola un montón e podes facer moitas cousas, non paréis no primeiro porque a mellor non é o ideal. E tamén animarvos a metervos en fregaos, porque fregaos falábamos de charlas ou de cousas desas ou de calquera outra cousa, non? Eu recordo un ano, na época na que igual Google me molestaba menos, ahora sí que son moi hater de Google, pero fai uns anos tiñamos uns colegas que estaban no GDG. O GDG xúntanse todos os anos, todos os GDGs de España nun sitio, non? Paganlles o viaxe, van ali, están ali xuntos 3 días facendo movidas, dan charlas e tal. E os colegas do GDG pois non podían ir ese ano, entonces invitaronnos a min e a outro colega, oye, metevos no GDG e vais vos, non? Entonces fomos hasta Málaga. Eran 3 días en Málaga que nos pagaron o viaxe, tamén maravilloso. Pero o guai, recordo, non? Daquel momento estábame cambiando de empresa, estaba facendo xa as entrevistas para pasar de Imatia a Mobgen, non? Pois pola noite, estábamos cenando, xusto ao meu lado sentou un chaval, que eu non sabía quen era, pero resulta que era un mítico influencer de tecnología, que resulta que vivira un montón de anos en Vigo, que resulta que conocía a xente na empresa na que eu ir a traballar, estuvemos ali moi ben, de bon rollo, total, o día siguiente mandaulle un email a unha persona desa empresa dicindo, oye, mira, este chaval non sei como programa, pero cando menos o rollo espabilado de meterse en cousas e tal, xa o ten, non? Entón, bueno, xa entrara, xusto ese día mandaronme o de que me habían collido, creo que non influiu, pero simplemente por estar sentado ao lado dunha persona e por estar demostrando curiosidade e ganas, recomendaronme para un posto de traballo, non? Entón, estar nestes saraos, en algún momento, acaba sendo útil. Totalmente. Bueno, logo do inglés.
Sí. Eu falo de inglés e logo tú falas dos idiomas que Claro. te gustan outros. Sí, sí, a min gustame outros. Quer decir, eu, aparte de inglés, pois, bueno, portugués, li un mogollón de portugués por aí, porque me deu por a min a gana, non estudiei portugués en sí de forma seria, ni nada diso, pero, bueno, deféndome. Logo, deume por estudar ruso, tamén. Podeche abrir portas, vale? Porque nunca sabes, no medio de Escocia, nun supermercado, tens que preguntar por algo, a unha persona que está ali colocando cousas, pregúntaslle e diche, no, que non falo inglés. Eu, hostia, vale. Entón preguntei, que idiomas falas? Dixo que era, non sei se era ucraniana e tal. Entón, xa nese momento dixen, pues, ala, xa empezamos a falar ruso, tal e cual, e quedouse flipada a tipa dicindo, guau, nunca vin a ningún británico falando ruso, tal. E no, que non son, tal. Entón, cousas destas podenche pasar por aí, non? E nunca sabes cando falar un idioma calquera che pode abrir calquera porta, vale? É para traballar fora, o sea, eu traballo en inglés todo o día, o meu inglés é unha merda, o sea, eu falo inglés gallego, de español, pero que non tens que ter vergüenza, animarte a falalo e xa irás salindo, Cometes errores gramaticales a mansalva, que máis dá, non lle importa. Os de fora tamén os cometen, os que non son nativos tamén, que máis dá. O importante é entenderse, animarse a falalo, e animarvos eso, a que aprendáis outros idiomas, porque tamén abre moitas máis portas, non? Podes traballar desde aquí para fora, con uns salarios moito mellores, en xeral. Sí. Depende de onde traballes, pero... Hai moita xente que traballa para fora, aquí, non? Sí. Así que eso... Sí, eu estou contratado por unha empresa española. Teñen unha filial en España, estou aquí perfectamente pagando os meus impuestos. Va, depende do sitio. Pero... Sí. Entón, eso é moi ben, vale. E logo, o relacionado co de meterte en fregados está tamén animarvos a dar charlas, vale? Quer dicir, para vir aquí e tal, non hai máis que ter as ganas de calquera historia que vos apeteza contar, animarvos, E é unha experiencia moi interesante, aprendes moito, vale? Nós esta charla non sei cantos anos a levamos dando, e todos os anos quitamos algunha cousiña por aí a maiores, vale? De que alguén nos conta algo ou de que a actualidade nese momento pasou tal cousa e ao final, pois, sempre tes cousas novas que aprender, E apórtache tamén skills personales. A min dá muchísima vergüenza estar en público. O sea, eu estou 20 anos atrás, pego un tiro, o sea, nin tolo, acojonaríame. Eu sacaba encerado e calquer chorrada, era horrible na universidade, era horrible. Pero bueno, hubo movidas que me obligaron a facelo e acabei falando en público, e bueno, pues ao final acabei dando charlas, empezaron a engañar para dar charlas. Eu creo que tamén che axuda, o sea, eu, por exemplo, noto un montón a hora de improvisar. A mí pasame un montón que de repente chántame nunha reunión, unha videochamada con 10 personas, fai 10 anos non era capaz de improvisar a mesma velocidade que improviso ahora gracias a pues, estas cousas, non? Entón, hai certos pequenos skills que eu creo que tamén dar charlas pues, tamén che axuda. É bueno viaxar, Eso. en xeral. A Erasmus é unha posibilidade que está aí, vale? Non fagades como a min, que non fun de Erasmus de estudante e fun agora de profesor, vale? E de Erasmus, En serio, moi recomendable. Vale, mas podes escoller ir medio curso, un curso inteiro, vale, os que estás na universidade, en FP tamén hai Erasmus. Sí, aquí estamos falando de ir de Erasmus e ningún dos dous foi de Erasmus, pero... Bueno, eu acabo de vir Tú. con dous rapaces que están aí, vale, fomos dous profesores e 3 alumnos a presentaron os resultados a Dublín dun proxecto, e, bueno, que se aprende un montón sempre, vale, de todas estas cousas. E dos eventos tamén, non? Vale. Quero dicir, ao final tamén, pois o mismo, no currículum xenera curiosidade. Eu recordo de entrevistar xente que, bueno, pois fixo un Erasmus, viviu en Francia durante un ano, daba clases de informales, podo chamalo así, de español a pequenos ali en Francia, tú ves un currículum así, e dices, cando menos teño curiosidade por que me conte esa historia. No, vou a entrevistar, era unha rapaza e ao final acabou traballando con nós, que ademais eso é interesante. Pero, eso, no? Son cousas como diferentes, que aportan. Que isto está relacionado máis con salir da zona de confort, vale? Ti colles, piraste a un país distinto, vale? Do que non estás acostumbrado a estar, tes que buscarte a vida, aprender a como funciona todo, que si a como moverte por ali, a como comprar, a como tal, como relacionarte, en que idioma falar, etc. Eso ao final é unha experiencia que ti paro no currículum e a persona que esteña vendo ese currículum pues, pode dicir, esta persona estuvo sobrevivindo, ainda que fora solo sobrevivindo, eses anos, o sea, ese tempo ali, nese sitio. Vale, entón eso valórase,
Sí, eu recordo outra rapaza que contratamos tamén que vivira en Australia, bueno, era moi noviña, pero vivira en Australia, foise a vivir en Australia porque, bueno, quería, pues, un pouco cabra tirada ao monte. Recordo de que estaba como se chama, atendendo nun mercadillo en Australia, e claro, pues ao final, esa persona queríamosla contratar para ventas, era unha persona que estuvera en Australia vivindo un ano pico, pouca experiencia, vale, sí, pero xa estaba facendo cousas, estaba curioseando, falando con cliente final, bueno, non ten nada que ver vender software que vender, non sei o que vendía no mercadillo, pero, bueno, pois ao final hai certos skills que sí que son útiles, non? Fai software libre, Claro, e usa, non? Iso, dende logo, vale? E logo outra cousa que podes facer, se non estades xa, é pois, entrar no Telegram de Gpool, vale? Hai un grupo de Gpool aí no que podedes entrar todos, esa é unha ligazón, vale? E podes entrar aí e, bueno, pois, seguro que aprendedes algo por aí, ou se tedes calquera dúbida ou pregunta tal cual, hai un mogollón de xente que controla un montón de cousas de software libre e está aberto para todo o mundo, así que animadevos a metervos ali. é pouco máis, non, Sí, creo. e logo teñamos aquí unha última transparencia onde podíades contactarnos a través de LinkedIn e isto da arroba me parece que tamén era das redes sociais e claro. Eu creo que teño ainda Twitter e Blue Sky, non sei tú se tes algo deso, pero... Sí, eu sigo tendo eso, e Mastodon, eu son Brais Ares en todas partes, entonces eso sin problema. Pero na seguinte temos un... Se lle das Na seguinte temos o QR, vale, que é, bueno, o link. QR e esta é a URL, se vos apetece rever algunha cousa en algún outro momento, pois eso é unha ligazón e podedes Se subimos o vídeo, igual podemos linkar isto tamén en YouTube ou onde sea, non? Vale, perfecto. Pois... E entonces nada, que aí tedes os enlaces a certas referencias que fixemos, por si, oi, cal era este evento que falaron de non sei que, bueno, pues, se vos vades a esa sección e pinchades, as imaxes son links, as comunidades, asociacións tamén, entón, pues, bueno, aí o tedes, vale? E, bueno, isto en realidad está no GitLab e tamén podes facerlle un fork, se queredes dar a vosa propia charla de como sobrevivir a o que seña, usando software libre, tamén podedes facer un fork e sin problema ningún. De feito, aínda que esta charla non é un fork, está inspirada noutra charla que daba un rapaz na Universidade de Sevilla fai uns anos. Bueno, non é exactamente, cambiamos moitas cousas, pero ten un aire, hai moitas cousas de meterte en fregados, facer cousas que xa contaban eles fai 20 anos ou 30 anos. Entón, nada, pois moitas gracias a todos e a todas por vir. E nada, se non teis algunha pregunta ou algo que curiosear. Incluso se hai algunha pregunta que puidades decir, bueno, igual isto non queremos que quede grabado, tamén Podemos apagar a podedes... cámara e hateamos. Sin problema.